é Antón Tobar, que, como dixeron todos os que me precederon no uso da palabra, é un escritor da Limia que está moi ben representado neste museo. Eu hai 2 ou 3 horas quedei verdadeiramente engallolado polo mimo, polo agarimo, polo respeto e polo saber con que están coidando non só a vida e a obra dos distintos escritores que naceron ou que se criaron ou que tiveron relación coa Limia, pero dun xeito moi especial Antón Tobar. Por que dun xeito moi especial? Porque, como xa se dixo aquí, e foi moi bendito, por certo, Antón Tobar, que é o poeta nacional da Limia, é un poeta de Galicia, é un poeta de España, é un poeta de Europa, porque faríamos mal a hora de achegármonos á obra literaria de Antón Tobar si pensásemos que era un poeta local somente, ou que era un poeta importante en Galicia, que obviamente é o. É un poeta importante máis alá da Península Ibérica, é un poeta en Europa. Si en vez deste acto celebrarse aquí, se celebrara nun foro que ten máis predicamento cara aos medios de comunicación de masas, como a Universidade de Oxford, ou a Sorbona, ou a Universidade La Sapienza de Roma, aí poderíamos decir cunha voz máis alta que Antón Tobar é, entre o ano 1960 e o ano 2004, en que morre, unha das grandes voces da poesía europea, polo tanto, da poesía que se facía no mundo. É moi difícil encontrar nesas décadas, os anos que van dos 60 a principios do século XXI, un poeta en calquera parte ou en calquera lingua de Europa, e mesmo de fora de Europa, que sexa máis radical, que sexa máis auténtica, que sexa máis reveladora. Porque un poeta non é grande porque teñan eufonía os seus versos. Un poeta non é grande porque teñan unha certa melodía as súas estrofas. Un poeta non é grande porque trate temas que mesmo poden parecer un pouco orixinais en determinado momento. Un poeta é grande aínda non tendo moita eufonía, aínda non tendo moita armonía os seus versos, é grande porque as súas palabras son reveladoras. E unha palabra reveladora é aquela que nos revela algo que ten que ver coa existencia humana, coa condición humana, coas mágoas do ser humano, cos problemas do ser humano. E ninguén como Antonio Tobar, desde logo na poesía galega, e moi poucos na poesía española contemporánea, encontraron esas palabras reveladoras. Esas palabras reveladoras poden dicirse en verso ou en prosa, pero ditas en verso teñen unha significación especial. Teñen, diría eu, unha fisonomía especial. Son esas palabras que non esquecemos. O poema con que Anxo Rei, o cantor, abriu este acto, que é un poema do libro Non, e que está vertebrado polo adverbio non, é un poema tan revelador como os grandes poemas que se construían en francés, en alemán, en italiano, en portugués, en calquera lingua de Europa, naqueles tempos en que escribía o noso Antón Tobar. Antón Tobar, polo tanto, é un poeta grande de Europa, obviamente é un poeta grande de España, da Península Ibérica, de Galicia, e é un poeta limiao. É fundamental na construción da persoa que foi Antón Tobar, do cidadán que foi Antón Tobar, o seu primeiro contacto coa Pereira, o seu primeiro contacto con esta terra. El tamén foi, se se me permite unha expresión que eu ás veces utilizo, ademais de un poeta patriótico que defende a Galicia, que defende o idioma galego, foi un poeta matriótico que non ven de pater, que ven de mater, e a matria é a patria quizáis un pouco máis doce, un pouco máis garimeira,
porque na tradición en que todos fomos educados, a nai sempre transmite unha dozura que non transmite a severidade pedagóxicamente necesaria tantas veces que transmite o pai. É un poeta matriótico, polo tanto, ese can que aparece na poesía, como destacaba Xosé Lois García, en tantos versos de Antón Tobar, é un can, como aquí se dixo, abandonado, un can estreito, un can fraco, un can quizá cheo de pulgas, un can no que todo o mundo malla, que apedrean os rapaces, que acantazan os vellos, etc. etc. Ese can abandonado, ese can orfo, ese can desprotegido, ese can desvencellado do agarimo de toda a xente, representa moitas veces a Antón Tobar, porque Antón Tobar foi un poeta angustiado. Foi un poeta, cando aquí chegou o existencialismo, Antón Tobar xa estaba no existencialismo. Cando aquí se empezaba a ler a Sartre ou a Simone de Beauvoir, é dicir, Antón Tobar xa estaba casi de volta, porque as páxinas que escribiron en francés os dous grandes escritores que acabo de mencionar estaban xa escritas no tabuleiro do seu corazón. Antón Tobar tuvo problemas no seminario cos xesuítas, Antón Tobar tuvo problemas coa súa propia conciencia, coa religión que daquela verdadeiramente era pavorosa. Eu non quixera, de ningún xeito, ofender a ningunha persoa que poida ser crente católico aquí, pero o que se chama na historiografía española o nacionalcatolicismo, aquilo era a negación da religión. Aquela religión que te obriga a ir á misa. Eu tiña 7 anos e medio o día 18 de xullo de 1936 e tiña 9 anos cando cheguei á aldea de Ventosela, no Ribeiro de Miño, e tuven que ir 7 ou 8 días despois, terminadas as vacacións de Nadal e de Reis, á escola pública de Ventosela, pero o primeiro domingo, despois de pasar lista diante do maestro, tiven que ir á forza á igrexa. Unha igrexa que obriga a ir á forza ás persoas non é digna de respeto. Son dignos de respeto os creentes, os creentes que, educados no mellor do cristianismo, saben ser solidarios, saben ser caritativos, saben, nun momento dado, botar unha man a un pobre, aínda que, esencialmente, no catolicismo, o catolicismo estivo sempre cos pobres, pero poucas veces estivo coa erradicación da pobreza. Non é o mismo estar cos pobres que estar contra a pobreza. O marxismo era enemigo dos pobres, porque o marxismo quería era erradicar a pobreza. E o catolicismo máis ben atendía a ese movimento que levamos todos dentro da caridade de axudar a quen nun momento dado necesita un anaco de pan, necesita unha esmola, necesita un abrigo ou necesita mesmo un agarimo. Pero non resolvemos máis que o problema do momento. Ese é un remedio, é un remendo, pero non é un remedio. Outras teorías falan de que hai que estar contra a pobreza. Xusto para estar a favor dos pobres, hai que estar contra a pobreza. Estou insistindo un pouco nisto porque falei antes do Antón Tobar angustiado, do Antón Tobar existencialista mesmo avant la lettre nas letras galegas. E ese home tan concentrado no seu eu persoal, resulta que cando falaba consigo mesmo, como lle pasou no seu día a don Antonio Machado, converso con el hombre que siempre va conmigo, que fue él quien me enseñó el secreto de la filantropía. Filantropía, para os que saben grego, e na Limia todo o mundo sabe grego, filantropía é aquel que ama o home, aquel que ama o ser humano. E hai que amar o ser humano que máis necesita do noso amor, da nosa protección, da nosa axuda, da nosa calor. Iso é a verdadeira filantropía. Pois ben, o Antón Tobar, que ás veces non tiña forzas para soportar a súa propia angustia, resulta que, dialogando consigo mesmo, decatábase que hai outros seres humanos
que tamén poden ter angustia, pero que ademais teñen fame, son explotados no seu traballo, se é que teñen traballo, son xentes que viven en míseras condicións. E aí ven, aquí xa se dixo, máis ou menos, o marxismo de Antonio Tobar. Antonio Tobar, por todo isto, por todas estas coordenadas, resulta que é capaz de encontrar primeiro en castelán, que foi o seu primeiro idioma literario, e logo en galego a partir do ano 1962, é capaz de encontrar as palabras que expresen este mundo. Son as palabras que necesitamos todos, son as palabras que nos permiten a nós ver un pouco máis alá do que nós que non somos poetas, bueno, que hai grandes poetas, pero a maior parte dos seres humanos non somos poetas, pero somos lectores, e a lectura entendémola como un alimento, a lectura entendémola como un diálogo, a lectura entendémola como un encontro permanente coa verdadeira vida, porque a lectura, as grandes palabras, en verso ou en prosa, en galego ou noutro idioma, son as palabras que nos abren o mundo, que nos descubren o mundo. Este gran poeta, poeta en grego significa creador, sigo falando en grego porque estamos na línea, naturalmente, poeta en grego significa creador. O poeta utiliza as palabras de todos os días, utiliza a palabra nube, a palabra moza, a palabra amor, a palabra bolboreta, pero esas palabras que nós sabemos desde pequenos e que utilizamos miles e miles de veces durante a vida non construen un poema. Os poetas construen con esas palabras de todos os días un poema. E ese poema é revelador. É revelador en canto nos dá unha visión do mundo, en canto nos dá unha interpretación das cousas, en canto nos dá unha emoción ante as cousas. Por iso non podemos prescindir dos poetas. Cando se di que a poesía, que a literatura é unha inutilidade, é a inutilidade máis útil que hai. O día que falta poesía, o día que falta lectura, o día que falta literatura, o día que falten os profesores de literatura, e profesor de literatura pode ser unha universidade, nun instituto, pode serlo aquí, no Museo da Limia, neste extraordinario museo, ou pode serlo nunha taberna. Eu canto aprendín nas tabernas de Ventosela, oindo cantar a aqueles mozos, canto aprendín oindo falar a meu tío Paco, canto aprendín oindo falar a certos vellos, o barbeiro, o zapateiro, que eran un pouco os intelectuais da parroquia, porque tiñan unhas palabras as que eu aínda non chegara. Non eran poetas, pero casi estaban á beira de seren poetas. A palabra é fundamental, porque a palabra é tamén a que nos permite defendernos na vida, defendernos, sobre todo, cando somos ofendidos. A literatura ten sido definida de moitas maneiras, pero quizáis conveña neste momento do meu discurso que estou improvisando e que nada ten que ver con unha especie de chuleta que fixen ao terminar de comer. A literatura, dixo alguén, é unha defensa contra as ofensas da vida. O pobre Antonio Tobar, o coitado Antón Tobar, dito desde a solidariedade dun amigo, dun camarada, que as dúas cousas fundel, era un home tan necesitado de protección, tan necesitado de acougo, tan necesitado de agarimo, que moitas veces encontrou na poesía, na súa propia poesía, esa defensa contra as ofensas da vida. Antón Tobar pódese ler os seus libros en castelán, anteriores ao ano 62, nos seus libros en galego posteriores a esta data, en calquera momento. É certo que os escritores escriben para a súa época, e moi poucos teñen trascendido a época na que viviron. Os que teñen trascendido chámanse Dante, ou chámanse Shakespeare, ou chámanse Cervantes, ou chámanse Rosalía de Castro, pero son moi poucos. Pero Tobar, que morreu no ano 4, pero Tobar que escribía un dos seus primeiros libros na década do 50, El tren e las cosas. Ese é un extraordinario libro. Tobar aínda é un poeta de hoxe. Quizáis máis de hoxe que daquela, e vai non ser de mañán, despois da pandemia e despois de calquera outra pandemia. A Limia ten unha obriga que non teñen
outros concellos de Galicia e outros territorios de España ou de Europa. E o que están facendo aquí Delfín Caseiro e o grupo de amigos que colaboran con el colaborando con ese grupo de amigos, porque aquí eu creo que non hai presidentes nin vicepresidentes, hai un grupo de amigos. Eu, a quen máis coñezo é a Delfín Caseiro, que tiven o honor 8 días despois do 23F de examinalo como catedrático de Lingua e de Literatura Galega, porque eu estaba no tribunal. Estou falando, repito, de 8 días xustos despois do 23F. Por eso cito máis a Delfín Caseiro que os outros que coñecín máis tarde. E o Antonio Tobar teñen un día que contratar e veño a falar 15 días inteiros. Pero tamén quero vir cantar. E nesto vou competir con Anxo Rei, porque os de Ventosela non cantamos mal. E gustaríame cantar algún texto poético de Antón Tobar. Hoxe, eu que creín que sabía algo de Antón Tobar, aprendín unha lección moi importante, ou en todo caso, un capítulo moi importante para si algún día, como son novo, terei tempo de facelo, si escribo un libro sobre Antón Tobar. Porque na exposición a que fixeron referencia algúns dos oradores, na exposición que está nun andar de arriba, hai toda unha mesa onde hai manuscritos de Antón Tobar. Porque aquí estamos falando do poeta, pero estamos esquecendo, amigos Xosé Lois e os outros amigos, do prosista Antón Tobar. Antón Tobar publicou 2 libros en prosa, que son os 2 libros máis valentes da prosa galega, porque que un escritor galego polos anos 90, 90 e poucos, teña a valentía persoal nunha sociedade tan pacata como é a galega, e ante unha intelectualidade que tampouco é moi subversiva, Antón Tobar é o primeiro escritor galego que foi enterrado non católicamente. Foron enterrados católicamente Rafael Dieste, Manuel María, o comunista Lorenzo Varela, etc. Antón Tobar foi laicamente enterrado no cemiterio. Un día de 2004 eu non puiden asistir a ese acto porque tiña un grave problema familiar, como tampouco puiden asistir a ese día, xa se dixo aquí, que foi o máis feliz da vida de Antón Tobar, cando na Pereira o fixeron fillo predilecto, e daquela estaba por unha circunstancia non penosa, certamente na Argentina, que fora invitado como conferenciante. Por lo tanto, cuidado coa prosa de Antón Tobar. É certo que temos que poñer o acento na palabra poeta, que ademais é unha palabra que na Limia enténdese moito mellor, porque é unha palabra que ven do grego que significa creador ou creación, pero está aí o prosista. Pero o que eu quería decir, e o que aprendín esta mañán, é que hai toda unha mesa con libretas manuscritas de Antón Tobar, donde hai, eu comentáballos que naquel momento estaban a miña carón, pero sobre todo a Delfín, que hai que velo con atención. Aquí hai filólogos, por lo tanto non hai que decirles máis nada, que hai que velo con atención porque esa é unha das cousas inéditas de Antón Tobar que haberá que publicar. Pero hai outras libretas, unha cunha gramática histórica. El non era exactamente un filólogo, non estudiara filoloxía, pero tan pronto como el se decata que ten que ser un escritor en galego, despois de pasar por un período en que o foi en castelán, porque empeza a escribir nunha época en que prácticamente non se escribía en galego, e dos novos ninguén, ou case ninguén escribía en galego, el decátase que utilizar un instrumento literariamente implica un esforzo intelectual grande, especialmente para aqueles que non tiveron a sorte que tiven eu, de estudar donde fose
no meu caso na Universidade de Madrid, unha especialidade que ten que ver coa filoloxía. Por lo tanto, el vaise facer filólogo a si mesmo. Manexa todos os dicionarios galegos, manexa as poucas gramáticas galegas, incluso lee gramática histórica, que ese xa é un saber bastante de especialistas, porque o idioma é moi importante, porque nós vemos as palabras ali que nos parecen sinxelas, pero esas palabras sinxelas son tan reveladoras porque son as palabras xustas, porque son as palabras adecuadas, porque outras palabras non serían a traducción da realidade, serían a súa traición. Por tanto, el primeiro quere facer un dicionario ideolóxico que aínda non existe nas letras galegas. Moitos dos presentes se cadra coñecen desde o ano, se non me trabuco, 1950 ou 55, un dicionario ideológico da lengua española de Julio Casares, que fora secretario perpetuo da Real Academia Española en Madrid, e el fai non os dicionarios que habitualmente alfabéticos nos consultamos. Se un é francés ou é alemán, quere saber, o francés quere saber como se di table, en contra mesa sabe que é o que el lle chama en francés table, e se é italiano atópase coa palabra mesa e sabe que el lle chama tábola. Moi ben, pero non, eu de pronto teño unha idea, aínda sabendo castelán, pero esa idea non sei. Esa idea é o que un famoso lingüista, Saussure, chamaba o significado, pero non sei o significante, eso que habitualmente chamamos o nome. Pois, para ir do significado ao significante, para ir do concepto a iso que chamamos o nome que logo se escribe con 4 letras, M-E-S-A, mesa, sí, para iso fan falta os dicionarios ideolóxicos. Pois ben, non existe na literatura galega un dicionario ideolóxico, pero hai máis de 30 anos, quizáis máis de 40, Delfín sabe deso moito máis que a min, el empezou a escribir un dicionario ideolóxico, e ten bastantes folios ou bastantes cuartillas sobre, non sei se 35 ou 40 campos semánticos. Este é Antonio Tobar. Antonio Tobar é a honradez do escritor. E Antonio Tobar, que non foi moi ben visto por un sector do nacionalismo, tan pronto como se compromete como escritor coa lingua galega, fai o esforzo profesional, non político, o esforzo profesional, porque cando alguén escribe ou fala nun idioma, ten a obriga, desde a súa cultura e desde a súa conciencia, de facelo ben nese idioma. Igual que un zapateiro ten a obriga de facer ben os zapatos, un orador, un conferenciante, un profesor, cando fale no idioma que fale, ten a obriga de encontrar as palabras aceitadas, as palabras que chegan á xente, as palabras que impactan e as palabras, naturalmente, que definen as cousas. Este é Antonio Tobar, a honradez de Antonio Tobar, sí, o rigor profesional como escritor de Antonio Tobar. E eu espero que neste ano, ou quizás xa nos primeiros meses do ano que ven, algúns deses manuscritos inéditos se convirtan nun libro, nun volumen ou en varios volumes, porque aí hai un traballo que, aínda que non descubra grandes cousas, permítenos coñecer canta autenticidade, canto rigor había naquel home que un pouco antes do ano 62 decide ser escritor en lingua galega. Para ser escritor en galego non basta ter só oído, ter aprendido na pereira aos 5, 6, 7, 8, 9 anos o idioma galego. Non, o idioma galego ten que pasar logo pola conciencia crítica do escritor, o idioma galego ten que pasar pola súa conciencia profesional, o idioma galego ten que pasar pola peneira do rigor, e iso é o que quiso facer durante tanto tempo o noso escritor. Eu podería contar moitas cousas da vida de Antonio Tobar, porque pola miña idade son quizáis o que está máis próximo a él, logo, por se fose pouco, fomos camaradas no Partido Comunista, camaradas extraños no sentido de que
El sempre foi un verso libre nunha organización como é o Partido Comunista na época clandestina, e eu un pouco distinto, pero tamén por lá se vai. Pero, bueno, o que tiñamos é a afinidade ideolóxica e eso permitía entendernos. Pero é asombroso, e aquí contouse, e eu quero insistir, se me permiten, os que xa apuntaron este tema. O día que van a esa igrexa, e de pronto Tucha, así se chamaba, era o hipocorístico da muller, así se chamaba a súa esposa, Tucha tan pronto como entran na igrexa, axoénllase e reza. Tucha era católica, era desde o punto de vista espiritual moi católica, e desde o punto de vista social simpatizaba coas reivindicacións da esquerda, polo tanto, aí entendíase ben co seu home. E é asombroso, e é casi digno de envexa, que un home e unha muller que de pronto ela vai á misa e el nin siquera entra nela, salvo por razóns artísticas, de pronto teñan ese respeto mutuo. E que logo hai unha cuestión social, porque os ricos e os pobres están aí, a fame está aí, a miseria está aí, a explotación está aí, e aí entendíanse. A religión non os separaba, a religión non os separaba. Este é Antonio Tobar, que sufrí moito porque Antonio Tobar falaba da morte. Antonio Tobar, como diría Unamuno, falaba, se non da morte, porque isto obríganos a pensar nunha concepción cristiana da morte, falaba da transvida, daquilo que veña máis alá da vida. Claro que falaba, porque fomos educados niso. El non digamos que estudiou aproximadamente 2 anos no seminario dos xesuítas, pero chega un momento en que, pola vía racional e científica, chega á conclusión de que el non ten nada que ver coa religión, pero un non rompe coa religión da noite para a mañán. Ese é un debate interno que se produce no escenario da nosa espiritualidade durante un ano, durante 2, durante 3. Algúns dos poemas, e non digamos dos 2 libros en prosa, son, en efecto, a manifestación deste debate interno que el experimentou durante tanto tempo. Preguntábame, creo que foi Xosé Lois García, que chegou a ter moita amizade cun poeta que foi citado aquí, Fiz Vergara Vilariño, que foi alumno meu no Instituto de Lugo. Fiz Vergara Vilariño, necesito dar este apunte para que se entenda ben o seu drama biográfico. Fiz Vergara Vilariño, aos 15, 16 anos, 17, que foi alumno meu en sexto e empreu no Instituto Masculino de Lugo, tiña unha enfermidade degenerativa de tal xeito que cando falaba quedaba a boca aberta, tiña dificultades para pechala e desde logo as palabras, por decirlo de alguma maneira, que emitía, nin os máis entendidos, eu entre eles, os seus pais, non digamos, as entendían. Con este drama viviu 25 ou 30 anos, pero fixo poesía sobre todo, sobre o drama da súa vida. O propio Fiz Vergara Vilariño foi proposto como protagonista do Día das Letras Galegas deste ano, o ano pasado, na Academia Galega. Non tivo os votos suficientes, pero eu creo que non ha de tardar en telo. Nunha ocasión eu pensei, non sendo médico, pero, bueno, sendo persoa da aldea, os da aldea non sabemos grego, como na Limia, pero sabemos outras cousas. Dixen, estarán ben orientados os pais de Fiz, a que médicos teñen que ir, en que porta teñen que chamar. E entonces eu dixenlle, vai ver a este amigo ourense, o psiquiatra Santiago Lamas, que el ponerase en contacto tamén con neurólogos e vamos a ver que pasa aí. Infelizmente non había xa nada que facer, pero en todo caso eu libereime dese problema de conciencia e pensei que os seus pais, que eran unhas persoas da aldea, fixeran todo o posible por el e non andaran mal orientados. De Santiago Lamas, que vive en Ourense, felizmente, pasou a Antón Tobar, e aí encontráronse 2 homes poetas, 2 homes de esquerdas, 2 poetas en galego,
e dous poetas castigados pola adversidade. Un físicamente, con todas as consecuencias psíquicas que unha adversidade deste tipo ten, e outro psíquicamente. Por lo tanto, chegaron a ser irmáns. Ali estableceuse unha fraternidade. E eu contáballe agora na sobremesa aos amigos que hai un ensaio de Fis Vergara Vilariño que parece que é unha facecia, e non o é, que se titula O can na poesía de Antonio Tobar. E é unha das páxinas máis luminosas para entender o home Antonio Tobar e para entender a súa poesía. Porque o propio Tobar, por que recorre tantas veces ao can? Non recorre ao gato, non, ao can. A ese can de que aquí se falou, ese can de antes da guerra, ese can flaco, ese can piolloso, ese can mal mantido, ese can no que todo o mundo bate e que ninguén toma en serio. Pois o can da historia parece que é Antón Tobar. Todo o mundo malla nel, dai a súa angustia. Tamén era un can, en certo modo, o propio Fis Vergara Vilariño. Fis Vergara Vilariño, ao escribir ese ensaio, O can na poesía de Antón Tobar, está falando de si mesmo. Eu creo que todos estamos falando de nós, aínda que parece que falemos da Australia ou da Cochinchina. Sempre estamos falando de nós. Ben, non sei se aquí se dixo, pero na sobremesa algo falamos. Había dúas cousas que mancaban o corazón de Antón Tobar. Unha, as falcatruadas, dito eufemísticamente, que lle fixera un delegado da Facenda porque ele era, por oposición, funcionario da Facenda na delegación de Ourense. E ese funcionario, sexa porque non era moi relixioso Antón Tobar, sexa porque non sei se era suficientemente preciso como burócrata, porque tampouco creo que Antón Tobar, o poeta Tobar, fose o burócrata máis preciso da administración española. É dicir, neso tamén temos que estar un pouco de acordo. Polo que sexa, fixo a vida imposible a Antón Tobar, tanto que tivo que pedir a excedencia con todas as consecuencias laborais, administrativas e cara ao futuro do propio Antonio Tobar. Que pasa con un amigo, que por certo era tamén Carlos Vázquez do Partido Comunista, que era o dono da librería Tanco, que daquela estaba na rúa do Paseo e agora está noutra parte de Ourense, empregou uno ali. Xosé Lois falou de que ali estaba naquel despacho rodeado de libros e era un pouco que vendía os libros que clandestinamente chegaban ou de París, ou de Buenos Aires, ou de outras partes. Pois ben, este Antonio Tobar ten ese problema, pero logo ten, xa na esfera estritamente literaria, un problema cunha persona moi importante nas letras de Galicia, e todo hai que decilo, que é o escritor Méndez Ferrín. Méndez Ferrín, nun libro, que de feito é a súa tese de doutoramento, que se titula De Pondal a Nogumeira, o falar de Antonio Tobar, eu creo que fai un capítulo, en xeral, non moi injusto, nalgúnas partes xusto, pero nun momento dado considera que son deficiencias da súa poética, que ten un léxico pobre, son unhas cantas liñas simplemente. Esas liñas chegaronlle ao corazón a él. Non se quedou